benvidos. Unha praia fluvial, rutas de sendeirismo e zonas de xogo son algunhas das actuacións que se levarán a cabo co Plan Director do Miño presentado esta semana. Del falaremos nuns minutos. Vemos outras novas da semana no sumario. Comezamos. Máis de 500 desempregados da provincia xa comezaron a traballar esta semana en 60 concellos gracias ao Plan de Emprego da Deputación, o Lugo Emprega. O Pleno do Consorcio Provincial de Bombeiros aprobou esta semana a adxudicación das últimas dotacións e equipamentos para a posta en marcha o 1 de maio dos 5 parques comarcais contra incendios. O Centro de Innovación Social de Lugo, o primeiro de Galicia, abriu as súas portas para estender as tecnoloxías da comunicación e da información entre a poboación ligadas ao benestar social. O centro funcionará ca metodoloxía coñecida como Living Lab, espacio de encontro para investigación e innovación. Hoxe falaremoslle do Kilómetro Cero Surf Camp, unha cita cas olas que non se poden perder os días 11, 12 e 13 de marzo en Ribadeo. Sobre a tabla poderánse ver os millores surfistas do panorama nacional. Chantada prepárase para celebrar o vindeiro fin de semana a súa tradicional Festa do Viño. As xornadas técnicas de promoción da festa, onde estarán a realizar varias catas con videoconferencias, continuarán ata 2 días antes do festexo. Xoán de Muxa chéganos hoxe ao Vicedo. Na súa andaina camiñará pola ruta do punto de Fuciño de Porco, desde onde se divisa un impresionante panorama natural, coa isla Coelleira e a cidade do Landro como telón de fondo. Xunto coa muralla romana, o Miño é un dos principais atractivos da cidade de Lugo. Para a conservación e a posta en valor do seu contorno, o Concello e a Deputación veñen de presentar un plan director, o que se sumará á Confederación Hidrográfica. O plan inclúe numerosas actuacións para disfrutar do río como unha nova zona de baño ou rutas de sendeirismo. Para unha primeira fase xa están previstos investimentos por 1 millón de euros. O Miño e o seu afluente o Rato estarán máis integrados na cidade grazas ao plan director que inclúe destacadas iniciativas, como a creación dunha playa fluvial a carón do Robles, na que se investirán 500.000 euros. Pero ademais acondicionaránse 3 rutas de sendeirismo, a da Fervenza, Piago e a do Río Rato. A Deputación comprará 40.000 metros cadrados de terreo para unir os paseos do Rato e o Miño. É unha aposta polo Miño. Se se apostou pola calidade das augas ca potabilizadora, se se apostou pola calidade da depuración das augas cando se devolven ao río Miño, agora hai que vivir o río Miño. A praia fluvial, un novo museo da auga, as rutas de sendeirismo, temos máis de 20 kilómetros de sendeiros, a Coruña ten 13 e está encantado, se nós temos 20 ao lado do Miño. Esta iniciativa tamén inclúe o acondicionamento de instalacións como a antiga depuradora, que acollerá un museo da auga e a escola de pesca, ou a fábrica da luz, que se recuperará para producir enerxía eléctrica. Ademais, habilitaránse novos espazos de lecer. Na área do recinto feiral instalarase unha zona canil e un parque infantil cuberto. O que queremos é darlle á cidade, aos veciños de Lugo e aqueles que nos visiten, a posibilidade de coñecer este magnífico espacio medioambiental, con áreas de xogo, con áreas de baño, con áreas tamén de estudio e con áreas que permiten meter o río cada vez máis na cidade. O alcalde da cidade e o presidente provincial presentaron o plan director nun acto que acudiu unha nutrida representación da sociedade lucense. Os asistentes puideron seguir os pasos máis importantes do plan cun vídeo que fixo un percorrido aéreo polas beiras dos ríos. Pasamos por ese paseo que une o Paseo da Pasarela co balneario e o Paseo do Miño, podemos subir ao mirador que fixemos onde hai unha excelente vista. Esta praia, ese canil, ese Paseo do Rato e do Miño vai ser un área de desfrute por ciudadanos de Lugo importantísimo. E desde logo recuperar o río pareceme interesantísimo. No Paseo do Río Rato instalarase alumeado ecolóxico para pasear pola noite. Máis de 500 desempregados da provincia incorporaranse esta semana ao seu posto de traballo en 60 concellos da provincia, grazas ao Lugo Emprega. A través deste programa, a Deputación contratará 711 parados da provincia durante 6 meses. Nos vindeiros días incorporaranse os seleccionados no resto dos municipios. A iniciativa incluese na oferta de emprego aberta pola Deputación, coa que 1.400 persoas incorporaranse ao mundo laboral de xeito inmediato.
San Martiño de Ferreiros, no concello de Pol, é unha das moitas parroquias da provincia nas que comezaron a traballar esta semana 7 beneficiarios do programa Lugo Emprega. A cuadrilla recibiu no seu primeiro día de traballo a visita do presidente da Deputación e do alcalde de Pol. Temos a oportunidade de presentarvos a restauración que estamos a facer ca iglesia e o seu entorno, que viña arrastrando, pois estaba moi mal de tellado, de pintura, e, bueno, pois estamos poñendo tanto o entorno como a iglesia, pois como ten que ser e como os veciños de San Martiño merecen, non? Como primeira tarefa, os operarios teñen asignada a talla de árbores e a limpeza de maleza no entorno da iglesia de San Martiño para convertir a zona nunha área recreativa duns 4.000 metros cadrados. É unha área recreativa con mesas e árboles. Antes era imposible facelo porque estaba eu solo no ayuntamiento. O grupo de operarios está formado por 3 mulleres e 4 homes de entre 30 e 55 anos de idade que levan tempo no paro. Tiña vacas e tuvimos que vender, e agora por un tío do traballo tuve que vir para aquí. E non se cae este traballo, por vir. Bueno, yo opté por eso porque estaba en el paro ya desde abril e non tenía outro empleo. É un bon traballo e te saca da crisis e de todo. O interese e a adecuación ao posto xunto á experiencia profesional foron criterios que se tiveron en conta no proceso de selección. Solicitaron uns postos que saliron no concello, solicitamos, fomos a un examen, a unha entrevista personal e tivemos a gran suerte de que nos escolleron. Eu xa traballei no concello 3 anos e agora estaba no paro e tuve a sorte de entrar aquí neste emprego. A contratación de traballadores a través do Lugo Emprega ten un custe cero para os concellos que tan só teñen que aportar a roupa e o material. A Deputación concluiu a dotación dos 5 parques de bombeiros da provincia logo de que o Pleno do Consorcio de Bombeiros acordara as derradeiras adxudicacións que competen á institución provincial para abrir o vindeiro 1 de maio as instalacións de Barreiros, Viveiro, Vilalba, Chantada e Sarria. Os presidentes da Xunta e da Deputación visitaron este luns o Parque de Vilalba. O presidente da Deputación aproveitou a visita ás instalacións de Vilalba para reclamar o xefe do Executivo galego cofinanciación para as zonas en cobertura contra incendios. Vaya por diante que nos vamos a ter a capacidade de, se a Xunta quere, de aportar o 50% máis para chegar a ese objetivo que todos queremos, que é a cobertura no 100% da provincia. A montaña é un reto importante e parte da comarca do Ulloa tamén aínda queda xunto coa parte central onde estamos a traballar e a colaborar con o Concello de Lugo para que se integre nun futuro parque que dé cobertura á zona central da provincia. Coa posta en servizo dos 5 parques que conforman o Consorcio de Bombeiros de Lugo, queda cuberto o 90% da poboación e o 70% do territorio. Estamos actuando, polo tanto, de acordo cos criterios obxectivos de poboación e estamos actuando conforme ás previsións establecidas. E eu espero que nesta legislatura podamos cumplir o sono de ter 4 consorcios para 4 provincias e para o 100% da población. Os parques de Vilalba, Barreiros e Viveiro darán cobertura a 25 concellos da zona norte. Que é un gran servicio para esta comarca. Seremos beneficiados deste acto porque vamos a tener la cobertura de los servicios que se instalen aquí. A distancia en vehículos deste tipo de aquí a Rábade son 10-12 minutos, co cual creo que estamos perfectamente servidos. Co equipamento interno dos parques de bombeiros e a contratación dun sistema de radio digital para a comunicación inmediata dunha emerxencia nos 67 concellos da provincia, a Deputación cumpre coa súa parte do acordo coa Xunta. O Goberno autonómico pídelle que axilice os trámites para ceder o consorcio ás instalacións de Viveiro, Chantada, Sarria e Vilalba.